queremos visitar unha tenda que temos aquí na Estrada, Andújar Icía, na que podemos atopar todo tipo de roupa e calzado laboral, e tamén fan bordados, unha tenda inmensa que temos aquí na Estrada e que, bueno, queremos coñecer da man do seu propietario, Andújar. Hola, bo día, Andújar. Hola. Que te pillamos aí traballando, claro, tes unha tenda tan grande que, claro, hai moito que facer, non? Sempre hai algo que facer, está como unha casa. É certo, sempre hai algo que facer. Veña, pois queremos coñecer da túa man, ninguén mellor que ti para explicarnos todo canto podemos atopar aquí en Andújar Icía, porque temos de todo, a verdade, bueno, a ver, contánoslo ti mellor. Temos de todo e sempre faltan cousas. Bueno, pero hai posibilidades de conseguirlas. Efectivamente, intentamos, precisamente nós, máis que dedicarnos aos moi grandes ou tal, digámonos ese pequeno e mediano, para que poidan conseguir eses colores que pretenden para as súas empresas, ese pantalón ou ese chaqueta que compraran fai e que xa non o han conseguido. Buscamos un pouquiño eso, que o pequeno e o mediano poidan dispoñer dos seus uniformes e que non teñan que renunciar a ir cómodos e elegantes simplemente porque outras tendas só se van a centrar en grandes cantidades. Claro, iso é importantísimo, as grandes empresas que ten de repente, non, ti si, bueno, son menos unidades, incluso estes días por aquí estou vendo que xente individualmente está chegándose a buscar as súas prendas e o seu calzado para os seus traballos. Traballa, pois, que ten a súa casa, os seus polos, os seus... ven buscar un pantalón, ou fundas, ou sudaderas, vamos. Ou mesmo para desbrozar, tamén ves buscar algún pantalón máis axeitado, ou mellor, ese tipo de cousas. Ou seja que son posibilidades a gran escala que moita xente pode pensar, no, únicamente en Andújar Icía é para empresarios, no, tamén para autónomos, como vemos, para particulares, para asociacións, todo aquel que queira pasarse por aquí, non? Claro. Temos o apartado de roupa, calzado e tamén algo moi importante que despois coñeceremos da man de Raquel, é o bordado, non? Sí, nós personalizamos aquí personalmente os bordados calquer prenda, calquer cantidad. Eso tamén é un detalle a ter en conta, moi importante. Vale, para coñecer así un pouquiño en xeral, outro día volveremos con máis calma, máis polo miúdo, pero que tipo de prendas temos aquí en Andújar Icía? A ver, que podemos atopar? A ver, un pouquiño, podríamos decir de todo, pero, bueno, pois basado sobre todo nunha gama media. Dase conseguido unha baixa, dase conseguido gama alta, pero nos basamos sobre todo nunha gama media de calidad-precio razonable. Que sexa asequible tamén para todo o mundo. Efectivamente. Vale, desde profesionais sanitarios, de hostelería, por suposto, todo tipo de ámbitos, non? Tanto sanitario, hostelería, para tal, industria, panaderías, pastelerías, cociñas, bueno, un pouquiño, pois, de todo. Vale, pois imos coñecer agora outra parte importante, que é a do calzado. Imos para lá. Moi ben, pois sígueme. Pois estamos vendo que de calzado, Andújar, tamén temos unha morea de posibilidades aquí na túa tenda. Descríbenos un pouquiño para que é tanto calzado. A ver, Todo tipo de profesións tamén, non? Efectivamente, depende un pouquiño pois, da tipo de profesión, pois vense a hostelería, vense sanitario ou se for industria. Ajá, calzado de seguridade tamén, non? O de industria é todo de seguridade. Vale. É todo de seguridade. O que non traballo é zapato con punta de ferro. É dicir, todos os zapatos que teño aquí, ningún deles leva ferro. Sempre é materiales moito máis lixeiros, como pode ser composite ou aluminio. Bueno, pois tamén é un dato a ter en conta, porque os de ferro é certo que pesan máis e, bueno, a hora de roces tamén tantas horas, lóxicamente, pois son un poquinho máis perxudiciais para a saúde dos nosos pés. Vale, pois tamén de un poquinho de todos os prezos, non? Prezos asequibles para todo o mundo. Sí, dentro do que é un zapato pois, de calidade, aí sí que non hai gama baixa. Dentro do que é un zapato de calidade e cumprindo todas as normativas. Vale, imos a mostrar tamén por aquí este tipo de calzado que temos para que todo o mundo se poida pasar, vir, probar e buscar o que lle resulte máis cómodo para pasar moitas horas realizando os seus traballos, as súas tarefas. Vale, Andújar, pois creo que por hoxe imos a continuar percorrido porque queremos falar con Raquel, coñecer tamén a súa labor e voltaremos, se che parece,
en breve, para seguir falando máis polo miúdo xa, pois cousa por cousa do que ofrecedes. Cando que irades, aquí estaremos. Moitas gracias, un saudiño. Igualmente. Chao, chao. Chao, chao. E se seguimos o noso percorrido por Andújar e Cía, topámonos directamente con Raquel. Hola, Raquel. Hola, Carmen María. Que estás aí traballando porque aquí Raquel é a encargada de facer todos eses bordados, serigrafiados nas prendas, non? Aquí na tenda. E, bueno, mas facemos máis o bordado aquí que outra cosa. Tamén nos encargamos de serigrafía e iso, encargamos nós, pero, bueno, aquí na tenda traballamos o bordado. Basicamente o bordado de prendas daqui da tenda, pero tamén que vos poden traer de fora, non? Que nos poden traer de fora todo o que queiran. Sí? Sí, desde mochilas, mantas, bueno, ese é un mundo moi largo. Por exemplo, tamén en canto a asociacións ou así que teñen pois algún tipo de camisetas ou de chaleques, Delantales, chalecos, que asociacións, por exemplo, de mulleres que traballan moito con delantales, e así, un montón de delantales para asociacións e moitísimas cousas. Pois queremos te ver traballar, ou seja que imos con Raquel a ver como fai. Entón, Raquel, temos por aquí, por exemplo, nada, unhas camisetas que tamén tes que traballar nelas, non? Pois sí, hai que metelas en bastidores, que realmente é o que a sujeta a máquina. E bueno, o bastidor é o que nos marca un pouquiño onde vamos colocar, por exemplo, a camiseta neste caso, pero bueno, hai cousas como a veces son mochilas e así, que temos que axustarnos aos bastidores, non a donde queremos. Claro. A mellor non nos entra o bastidor e o tamaño temos que poñelo máis pequeno e é máis difícil con bolsillos nin con cousas. Cremalleras, ese tipo de cousas que imagino. Claro, temos que salvar ese obstáculo. Claro. E non podemos poñelo xusto onde queremos, pero bueno, que sí que se pode facer un montón de cousas. Este é un traballo complexo porque os bastidores, como di Raquel, serán os encargados de axustar a prenda para que o logo, por exemplo, vaia fixo no seu sitio e a prenda non se mova a hora de metela á máquina. Exactamente. Queremos facer un cursillo rápido aquí con Raquel para entender todo este traballo que hai detrás de toda esta labor. Sí, unha labor complicada que parece sinxela que non é. Sí, parece que ás veces os logos aparecen aí por obra e gracia que é unha estampación e non é así. Non é así. E este traballo, a ver, é un bordado industrial que é moi distinto ao manual. E realmente o que move isto é un ordenador. Ajá, E bueno. primeiro tens que facer un picaje. Nós chamamos de picaje, pero para que entendan mellor un diseño no ordenador e pasalo a bordado. E iso ten as súas complicacións tamén a vez. Os seus quebradeiros de cabeza. Pois veña, imos ver como fai, entón. Entonces metemos a camiseta aquí no vestidor. Primeiramente xa tiñas marcada, que tamén... Sí, hai que marcara para saber máis ou menos a ubicación onde vai ir o logo. Temos perdernos un pouquiño. Estámoslo vendo nas imaxes que fixemos previamente e agora, unha vez poñemos estes bastidores, ímonos para a máquina, non? Exactamente. Estamos vendo tamén no ordenador como Raquel previamente Está fixo as facendo indicacións. un recorrido do bordado para saber por onde vai, que non se vaya fora do que nós temos marcado previamente. Ajá, vale. E agora, pois nada, sería darle diante. Ela mesma xa termina de volar. Este bordado leva 2 colores. Ela termina de bordar un color e xa ela automáticamente coloca outro color. Aquí temos xa a camiseta lista, bueno, neste caso co logo do cliente. Pareceu moi sinxelo, pero como dicimos, unha chea de traballo, de indicacións que hai que dar á máquina e bueno, pois saber facer aquí de Raquel para conseguir traballos como este. Raquel, convidamos a todo o mundo que se pase por aquí, que vos pregunte, que saiba do vosso traballo e que vos consulte. Oye, podedes facernos tal cousa? Pois Raquel será que determine se sí ou se non, e case sempre sí. Sí, o vemos e listo. Perfecto, pois graciña Raquel, seguiremos charlando, vale? Gracias a vos. Chao, chao. Chao.